cosa. Non sabes como vai. Vou agora. Papá, que puntuación ten? 72. No tiene nada infantil. O non o teño claro. Pero mira que puntuación ten. Se acaba mi madre. Carlos, Espera, eu creo que é o 3 a. será o 4. O 4. Non, é o 5A, perdón. Non.
Carlitos vai do primeiro. No, debe ser segundo. Iba. Iba de primeiro. Ainda non puxo puntuación. Vale. Quen? Hai cuarto. Son dos casados. Sí, antes pareceme que non. Antes non.